Gracias, señora presidenta. Señoras diputadas, señores diputados, señora conselleira, quero empezar a miña intervención saudando a unha xente que hoxe nos acompaña na tribuna deste Parlamento dun concello de Cervo, pero dun maravilloso pobo de San Ciprián, e dándolles a benvida ao Parlamento de Galicia á casa de todos. E tamén ese pobo, señora conselleira, estamos sumamente agradecidos deste plan de acuicultura e estamos sumamente agradecidos do Goberno de Galicia. E vou explicarlle por qué. Vostede xa estuvo ali, sei que estuvo ali, no polígono de Coiña. Ali é un polígono que en este momento ten dúas piscifactorías de Acuidoro e Alrogal, ten unha planta transformadora. Na pasada legislatura o plan que facía o bipartito deixaba ese polígono fora do plan de acuicultura. Quizás non haxa ningún polígono en Galicia que se den as circunstancias que se dan no polígono de Coiña, un polígono que está á beira do mar, un polígono que generou riqueza no pobo a través da acuicultura e que generou postos de traballo. Non contentos, quen lle fala e o noso grupo trouxo tamén aquí unha proposición non de lei e Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego votan en contra. Nós pedíamos que en ese plan se contemplara o polígono de Coiña. Efectivamente, estamos agradecidos non por nada, porque agora sí se contempla o polígono de Coiña e non só se contempla o polígono de Coiña, senón que se contempla todo o polígono de Coiña neste plan, máis 120.000 metros de terreno en torno ao polígono de Coiña. E é certo que a acuicultura no pobo de San Ciprián, no concello de Cervo e no concello veciño de Xove, concretamente que a planta de Pesca Nova que está en Morás, pois generou moitos postos de traballo. Polo cual, en iso vai desde Cervo e desde San Ciprián o noso agradecemento ao Goberno de Galicia e moi especialmente á Consellería que vostede dirixe. Efectivamente, vostede comparece hoxe aquí. Vostede comparece hoxe aquí para falarnos da acuicultura. E a verdade, despois de escoitar aos voceiros da oposición, isto parece un mundo ao revés. Porque é certo que o que non vira o que se fixo durante os pasados 4 anos en temas de acuicultura, pois parece que é un mundo ao revés. Porque parece que os voceiros da oposición queren recetar aquí unha medicina. Primeiro estamos nun calexón sin salida, que estamos tratando de salir dese calexón porque alguén nos meteu. E quen nos meteu nese calexón sin salida? Pois foi xustamente un goberno bipartito que había que apoiaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, os partidos dos voceiros que interviron nesta tribuna e que tamén calquera dos dous voceiros xa na pasada legislatura estaban nesta casa. Por o cual conocen bastante ben. E agora parece ser que nos meten nun calexón sin salida e despois de escoitalos na tribuna do Parlamento parece que tiñan a solución. Agora parece que nos recetan a medicina ideal para salir. Entonces digo eu, hombre, que fixo este goberno? A parte de cobrar. Porque se tiña os expertos, digo este goberno non, o goberno anterior, se tiña os expertos en acuicultura, se sabían como había que salir deste calexón e non foron capaces, que colleron un sector que era líder en Europa. Galicia era líder en Europa en acuicultura. E o único que fixemos foi exportar para fora de Galicia as empresas que querían invertir en Galicia, que son de capital galego, como é o caso de Pesca Nova, que foi a invertir a Portugal porque non puido invertir en Touriñán máis de 140 millóns de euros e que generou máis de 600 postos de traballo e mira en Portugal. Iso é o que lle debemos ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego. Por iso comprenderá vostede que seña un mundo ao revés. E é certo que o que conocíamos antes en acuicultura foi parálise, inacción e enfrentamentos. Efectivamente, enfrentamentos. Enfrentamentos, moita crispación. Porque se leva falado moito da acuicultura durante os pasados 4 anos na tribuna deste Parlamento. Se leva falado moito da acuicultura durante os 4 anos nas comisións deste Parlamento. Nos levan visitado moitos galegos e galegas na tribuna deste Parlamento porque estes señores, que agora parece ser que teñen a solución, querían impoñer o que os veciños de Merexo, os veciños de Laxe Brava e os veciños de Seiruga non querían. E querían o impoñer. Falan dun plan
que tuvo máis de 1000 alegacións, falan dun plan dos cuales tuvo miles de firmas en contra e querían sacar ese plan adiante pola imposición e en contra da opinión dos galegos e das galegas e en contra, moi especialmente, da opinión dos veciños desas zonas afectadas. Pero é certo que vostede dixo a señora Soneira que non nos falara de pasado, mas vale que vostede non nos fale de pasado. Nós, desde o noso grupo, o que queremos, o pasado conocémolo ben. O pasado tamén o conoceron os galegos. Por eso situaron o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galega na oposición e o Partido Popular no goberno. Tamén o conoceron, e conoceron moi ben nas urnas. E o que queremos nós é que en tema da acuicultura non mire vostede para nada o pasado e que nos fale de presente e de futuro. Porque creo que non só o queremos nós, senón que o queren os galegos e as galegas. E, efectivamente, vostede nos falou dun futuro, claro, hoxe, co plan que presenta, e nos falou dun futuro libre, e nos falou, sobre todo, dun futuro de seguridade xurídica, que o único que había anteriormente era unha inseguridade xurídica. E ven a voceira do Partido Socialista e atrévese a dicir na tribuna do Parlamento que vostede non fixo nin un solo metro de plantas acuícolas. Primeiro, mentira. A única planta acuícola, xo dixen a vez pasada, que se fixo en Galicia nos últimos 7 anos, empeza con un goberno do Partido Popular, empeza a funcionar con outro goberno, un goberno do Partido Popular presidido por don Manuel Fraga, e empeza a funcionar con un goberno do Partido Popular presidido, en este caso, por Alberto Núñez Feijóo. E menos mal, porque senón probablemente eso non houbera ocurrido. Quer dicir, nós en acuicultura o único que tivemos foi 2 partidos. Agora, claro, podemos chegar a unha conclusión. 2 partidos que formaban un goberno que hoxe xa veu. Uns están a favor da acuicultura e outros están en contra. Quer dicir, o goberno anterior, o goberno bipartito, uns estaban a favor e outros estaban en contra. Entón, claro, na mesma casa, tando uns a favor e outros en contra, é moi difícil poder facer ben as cousas. Por eso que, frente a ese pasado de parálisis, de crispación e de inacción, vostede hoxe venos a presentar aquí un proxecto moderno, un proxecto con dinamismo e un proxecto con moita innovación, que é o que fai falta. E venos a ofrecer, ademais, unha oportunidade, señora conselleira, que agora nos tempos que corren sí que fai moita falta, de xerar emprego e de xerar riqueza aquí, na nosa comunidade autónoma, de xerar emprego e riqueza aquí na nosa terra. Porque nós, en tema da acuicultura, ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego non lles debemos nada, absolutamente nada. Se lles deben algo, débenllelo no país veciño de Portugal. Se isto, en vez de ser o Parlamento de Galicia, fora o Parlamento portugués, ao mellor lles había que aplaudir a Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, que expulsaron empresas multinacionales galegas, que tampouco non temos tanto, que querían invertir en Galicia máis de 140 millóns de euros, que querían crear en Galicia 600 postos de traballo e expulsáronas dicindo que eran Red Natura, expulsáronas a Mira en Portugal. En Red Natura, exactamente igual que en Galicia, que é unha normativa europea que está rixida exactamente igual en Portugal que en Galicia, pero claro, en Portugal déronlles todas as facilidades, hoxe están sumamente agradecidos desa inversión, hoxe teñen vida, xeneraron riqueza e xeneraron postos de traballo, e nós quedamos, como se dice na Mariña de Lugo, a velas vir. Nós quedamos a velas vir. Eso é o que lle debemos nosotros ao Partido Socialista e o que lle debemos nosotros ao Partido Popular. Por eso, señora consellera, ten vostede o apoio da forza política mayoritaria de Galicia, para que vostede siga traballando, para que vostede volva a colocar a acuicultura no posto que tuvemos e no posto que nos corresponde, para que nós volvemos a liderar desde Galicia a acuicultura a nivel de Europa e a nivel mundial. E para eso,
o que lle dicimos desde o Grupo Popular, que vostede non mire para nada no pasado, porque aí non ten nada, como se suele dicir, que rascar. Que mire no presente e no futuro. Sabemos da súa capacidade, sabemos da capacidade do Goberno de Galicia, sabemos do interés do presidente da Xunta por sacarnos deste atollero no que outros, no atolladeiro, no que outros nos houberon meter. E sabemos tamén do esforzo que leva vostede. E dos terrenos, non se preocupen vostedes que da expropiación, agora non me dá tempo, pero das expropiacións xa falaremos da seguinte intervención. Vostedes sí que eran un peligro, porque nós sí que non queremos as expropiacións. Termino, señor presidente. Pero vostedes sí que o que facían cas expropiacións non é querer que quixeran as expropiacións, é que vostedes, co sistema que tiñan vostedes, impoñíanas. Vostedes xa, por sistema, impoñían a expropiación. Nós agora damos opción a que se negocien eses terrenos. E, ademais, teñen unha mostra clara. Os terrenos en muros, o 95% do terreno negociado, o 5% por expropiación. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica da conselleira.